A min gustoume a historia do Josué, un guerreiro que se transformaba en oso o todo o mundo tiñale medo. Cal é o teu personaxe favorito? Juan, pois a min Cosue tamén un dos personaxes favoritos meus. Cosue, pero pásame un pouco como un pai que ten varios fillos e que tivera que decidir cal dos seus fillos é o que máis quere. Non o podes decir, aínda que podas ter algunhas feblezas, che gusten algún máis que outro, ti non o podes decir demasiado, non? A min todos os personaxes foron concebidos con moito cariño e botándolle moita imaginación, pero se tuvera tamén que escoller algún, por exemplo, os Callereados. Un deles é o Bandua. Bandua me gusta moito porque Bandua é un deus do que sabemos polas inscripcións nas que aparece que sempre está vinculado a comunidades, sempre está vinculado a castros concretos, é dicir, o Bandua do castro de tal, o Bandua do castro de cal. Eso quere dicir que era un deus que dentro dos deuses era quizáis un dos deuses que estaban máis próximos aos homes, máis amigo dos homes. Así que o que fixemos, de alguna forma o que fixen foi crear unha historia na que este Bandua é un heroe no que vai intervir sempre botándolle unha man ás persoas nas súas dificultades, non? É un deus que vai estar moi próximo ás cousas. E outra deusa que tamén me gusta moito, outra personaxe, é a personaxe de Navia. Por que me gusta Navia? Navia é unha deusa moi poderosa, unha deusa adorada en todo o occidente da Península Ibérica, non só na Galaequia. Eso indica que era unha deusa con moitísimo poder. E por que me gusta? Porque eu no libro intento conciliar unha cousa que é moi habitual na mitoloxía de todas as religións, que é, de alguna forma, na mitoloxía intentar explicar, comprender e encaixar o pasado das sociedades e das culturas. Entón, o que pasaba con Navia é que Navia é filla de Laídna, que é unha cerva, que é unha deusa da primeira idade. Eu lle chamo a primeira idade a época anterior aos castros, a época da Idade do Bronce, que era a época na que se facían a maior parte dos petroglifos, e no que, polo que sabemos por outras culturas, os deuses se parecían máis a animais, tiña máis que ver co mundo natural. Na Idade do Ferro os deuses empezaron a parecerse en homes. Entonces Navia é filla de Laídna, que é a cerva, e de Lúgobe, que é un deus, un dos máis importantes do mundo celta, que é un deus tamén que se adoraba en Galicia, e un pouco a fusión entre esos dos mundos, entre o mundo natural e o mundo do home. E por eso me gusta moito ese carácter ambivalente que ten Navia entre estar este mundo, estar noutro mundo, ser filla dunha cerva e ser filla dun deus extremadamente inteligente e sabio. Así que, se teño que escoller os dous, veña, Bandua e Navia.